As malas condicións meteorolóxicas obrigan á suspensión da quinta etapa da Liga Cruceiros Ría de Arousa. A proba ia ter lugar no porto de Vilagarcía. A Liga de Cruceiros Ría de Arousa terá que agardar para disputar unha nova xornada de vela. Hoxe mesmo, desde a organización, informaron que debido ás condicións meteorolóxicas previstas para o sábado, a xornada que debería ter lugar en Vilagarcía foi suspendida. Esta noticia saltou cando a EMET e Meteo Galicia publicaron na súa web a alerta laranxa para a xornada do fin de semana. Deste xeito non será ata o 26 de marzo cando volvan os cruceiros ás augas e farano na comarca do Barbanza. Dentro de 2 semanas disputarase a sexta e última etapa desta Liga de Cruceiros Ría de Arousa e terá lugar nas inmediacións do Club Náutico de Rianxo. Na última xornada, Siradella, Camping, Ría de Arousa e Galopín foron quenes acadaron o primeiro posto, deixando moi aberta a clasificación xeral para esta última proba.